¿Sabías que a Supercomputación pode axudarche a optimizar as rutas de distribución logística da túa empresa? E vos, xa usades para determinar a estrutura de proteínas no deseño do voso novo fármaco? Dixeranche que o Big Data permite facer mantemento predictivo na maquinaria da túa fábrica? Coñeces as vantaxes da inteligencia artificial para a análise de imaxe médica? A supercomputación, o Big Data e a inteligencia artificial son ferramentas clave para a transformación digital. O acceso a estas tecnologías complexas pode parecer un verdadeiro labirinto sen saída. A solución está no Centro de Competencias EuroCC Spain, o nome español dunha rede de centros de 33 países que poñen toda a súa experiencia e recursos ao servizo de universidades, administracións, centros de coñecemento e especialmente empresas, xa sexa directamente ou a través dun hub de innovación digital. Como funciona? Só tes que chamar á porta. O noso equipo experto escoitará o reto que necesita resolver e propoñerache solucións. O primeiro que facemos é sentarnos contigo para enfocar o problema. O seguinte paso é buscar a mellor solución baseada na supercomputación e que, en caso necesario, integre tecnologías de Big Data e inteligencia artificial. A continuación, apoiámoste na procura de financiamento. E, por último, axudámosche a localizar os mellores partners para o desenvolvemento e implantación da solución, xa sexa entre os membros españois da rede ou do resto de Europa. Tanto se detectas a necesidade de usar recursos de supercomputación a través de nós, como se xa tes clara desde o principio, o Centro de Competencias tamén é o teu sitio. Este servizo inclúe todo o soporte necesario para que aproveites ao máximo os recursos de computación de altas prestacións en función do teu perfil e das túas necesidades. Desde o acceso directo con clientes expertos que xa saben como e para que usalos, ata o deseño desde cero de todo o proxecto para os clientes que se están iniciando. De forma complementaria, ofrecemos formación estándar ou a medida para que o teu persoal poida sacar todo o rendemento posible á supercomputación, o Big Data e a inteligencia artificial. Moitas empresas e entidades xa resolven os seus retos científicos e de innovación coa nosa axuda. Agardámoste.